Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Para mariñeiros nós. Que Ramiro, como che vai no novo posto de traballo do vigilante dos percebes? Ainda estou empezando e teño un problema de descoordinación, pero co tempo... A verdade é que tuveste moita suerte, para que te seleccionaran. Puntos, come, puntos. Ser de aquí, ter un papel de minusvalía e conocer ben o oficio, eso puntúa moito. Mais ben conocer os do xurado e pagarlle unhas copas. E ademais que eles tampouco están moi interesados en que os vigilen. Eso sí que puntúa. Que insinúas? Pois recórdate que vos van sacar os vosos carnés porque non cumplidos os vosos turnos de vigilancia. Pero como vamos ir no horario que pon o tablón de anuncios? Os furtivos tamén non leen. Aí tes razón. Pero o horario é o horario. E como non espabiledes, os carnés van os dar aos sublemos, que se levan 3 anos esperando por ele. Os do porto de enfrente. Os mesmos. Tan hecho a Maxacobia. Daquela tiro o mar alado po fondo. Non seas anifóforo. Se faz eso daño automáticamente, Panoco. O que temos que facer non solamente é cumplir cos horarios de vigilancia, senón ser os millores nesa actividade. Todo sea por contribuir ao traballo comunitario, a solidaridade e a empatía que nós sentimos polos nosos colegas os mariñeiros. Sacachesmo da boca, che. Veña, vai poñer a roupa de camuflaje, que se van enterar estes como se vigilan e como se cuidan os recursos que sustentan o noso medio mariño. É reventar, meu querido Pinto. Daquela vou facendo víveres e vamos pa casería. Pero se está a maré chea. Xa baixará. Xa baixará. E ali estaremos nós, esperando, en silencio, ao exexo, con todos os sentidos en máxima alerta. Que chavales, como vos foi hoxe no vosso turno de vigilancia? Estar que Jacho ao noso lado eran simples aprendices. Cachamos a dous. Non os collemos, pero témolos localizados. Tamén a quen se lle conte. E quen se lle ocurre roubar marisco cun traxe tarrache mangueiro? E un, mira que gorro levaba. E outro, sacamos o raño e dixían que estaban facendo o camiño de Santiago. Eso dino todos, Coaviñas. Teñen moi pouca imaginación. E se nos colletedes, onde están? A tal hora dándolle de comer aos peixes. Escaparon pa forna de Fusisaca e, por suposto, non lle dixemos que de marea chea tapa toda. O reglamento non di nada de dicirlle as mareas aos furtivos. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós, para mariñeiros nós, para mariñeiros. Para mariñeiros nós. Para mariñeiros nós.